Bueno, sempre comezamos as entrevistas preguntando aos entrevistados ou entrevistadas o seu, digamos, o contacto inicial coa lingua, como entraron en contacto coa lingua, cal é a presenza da lingua no seu ambiente familiar, vital, ou na localidade na que... Sí, é interesante isto, porque, claro, marca cousas de despois. A ver, eu nací en Vilalba, no 47, por tanto, fui un neno nos anos 50, os anos 50 son os anos, para quen non o lembre, nos cales aínda non había televisión. A televisión chegou a Galicia, a Vilalba, pois contra o 61, creo recordar, o 59, por aí. Por tanto, son desa xeración que aínda bebeu da cultura oral, por exemplo, e bebeu dos labores comunitarios. Por exemplo, a malla no barrio facíase comunitariamente, ou as patacas axudábanche a apañalas outras familias, e ti axudabas a outras familias. É dicir, que é unha sociedade que era aínda unha sociedade en grande medida autosuficiente, autárquica, e aínda que nací en Vilalba, na vila, realmente onde a miña vida se desenvolveu, sobre todo, é nas Fontiñas, que é un barrio de Vilalba, porque ali, eu sei que noutras vilas pasaba algo parecido, o barrio era un pouco unidade, e cando ibas ao centro, pois era un pouco como salirte do teu lugar e ir a Vilalba, decíamos, vamos a Vilalba. E iso que o barrio das Fontiñas está tamén en Vilalba, non? A miña relación coa lingua eu creo que non difire de moitas persoas das que teñen a miña idade e foron tamén do ambiente vilego. É dicir, tanto a lingua tanto do meu pai como de miña nai era o galego, pero os cativos en moitas ocasións, non sempre, en moitas ocasións, ao mellor cando se poñían máis serios, sobre todo, falaban, dirixénsenos en castelán. E de todos modos, a escola obviamente era en castelán, os mestres falaban en castelán exclusivamente, e nós na escola falábamos en castelán, a pesar destas cousas, bueno, os tebeos estaban en castelán, a radio que oíamos estaba en castelán. A pesar de todo isto, o ambiente, é dicir, a osmos no que vivías era galega, é dicir, porque ali, digamos que no barrio, aínda que ás veces che falasen os cativos castelán, falábase galego, é dicir, o galego enchoupaba toda a realidade. É dicir, aprendíamos o castelán, obviamente, porque éramos cativos e porque era algo que había que aprender e estaba nos libros e tal, pero a vida cotiá desenvolvíase en galego, como en calquera vila, de características semellantes. Quen podían falar castelán? Podían falar castelán algo máis os do centro, os da carretera, que se decía. No centro estaban familias, algunhas familias con máis posibles, dentro do contexto da época, ou algunhas familias de cartos, os de Fraga, por exemplo. E esa xente, pois, aínda que tamén usaban o galego, pois, sobre todo os cativos e os mozos, usaban preponderantemente o castelán. Nos textos escritos non había galego, excepto unhas páxinas que había e que líamos con moita curiosidade, no grado medio. O grado medio era un dos libros aqueles antigos que había, e no grado medio, ao final de todo, viña un vocabulario gallego-castellano. No grado medio, e que nos líamos, porque nos facía gracia ver sobre todo palabras que non habían na lingua da terra xa, e que estaban ali do galego, e dicían, mira, tal. E despois o primeiro contacto co galego escrito ocorre cando o meu pai trae á casa os primeiros libros de Galaxia. Meu pai gustaballe moito ler, era dunha familia, todos son carpinteiros, era Juan Fernández e Hijos, chamábase a carpintería. Hijos, un deles era meu pai. Era unha familia que lles gustaba moito ler, tampouco sei por qué, ten que vir desde de seu pai ou de súa nai, pero como os meus avós paternos morreron cando xa estaban mortos cando eu nacín, pois non me acordo. Sí. Pero, por exemplo... Vou a facer tamén aquí un axuste.
Que o primeiro contacto escrito co galego, que foi unha, de alguma maneira foi unha conmoción, porque era comprobar que a lingua que falaba todo Dios, pois aparecía tamén nos libros, cousa que ata daquela eu non vira. Foi, pois tuvo que ser, se os libros, se Merlín e Familia e A Luz do Gandil saen polo 54, 55, 56, xa non me acordo, Dios mío, como se esquecen as cousas. 56. Eu sabía sabía todo de memoria do instituto e mira, fan só 4 anos alá e xa se me esquecen as cousas. Bueno, pois entonces meu pai trae eses libros que ellos presta o señor Crende. O señor Crende era un amigo del que era encadernador, e que tamén encadernara moitos dos libros que tiña meu pai, que eran edicións baratas, e ele encadernara en plan bonito. Teño un aí despois miradlo, algúns dos que conservei. E resulta que ese señor pois era dos suscriptores de Galaxia, e eu sospeito, pero non cheguei a sabelo, porque tampouco xa morreu, e ainda que eu fui moi amigo dunha neta del, pois daquela non preguntábamos deso, pero eu sospeito que foi un dos restos do que quedou aquí do Partido Galeguista, o señor Crende. Debe ser fácil velo polos listados de xente do Partido Galeguista. E ese home estaba suscrito aos libros de Galaxia e prestoulle aos meus pais eses libros, e recordo que o meu pai os trouxo a casa e nos leu en voz alta. O meu pai é ambicioso da lectura, nos leu en voz alta algúns dos anacos, e, bueno, claro, fascinados. A masa Cunqueiro, meu pai trataba do negocio, porque no taller de meu pai facíanse as caixas dos capóns. Era un dos ingresos extras que tiña a carpintería, facía mobles, e, bueno, facía todo, mercaban os troncos, serrábanos, e acababan facendo armarios ou mesas ou xogos de comedor ou o que fora. Pero había un momento que era a mediados de decembro, había un momento no que había un negocio extra no cal se paralizaba o taller e todo o Dios se poñía a facer caixas de capóns no taller. As caixas dos capóns pois eran nada, como cadaleitos de pino, nos cales en cada un había para un par e para 2 pares, non? Entón Cunqueiro, que viña sempre á feira dos capóns e sempre mercaba para agasallar os de cataláns e a todo Dios que lles mandaba capóns, pois chegaba ao taller do meu pai ali e falaba con meu pai, que eu acórdome de velo falando ali con meu pai, e mercaballe pois X caixas de capóns. Bueno, depois el iba, se as mandarían, non sei como facían, pero eu acordo a primeira vez que me enseñou o meu pai, eu estaba ali no taller xugando, supoño, o taller para xugar era un sitio fascinante, era grande, de carpintería, era grande, pero para atrás tamén había as táboas así, como se di, cando están así estabuladas, así, non sei, nesas pilas, non sei como se chama, como se di. Estaba ali xogando por ali, eu vira un señor gordo, cun reloj así grande e tal, cando se foi, meu pai dixo, ese señor é Álvaro Cunqueiro. Foi a primeira noticia que tive así desa. E resulta que meu pai leu nos historias desas, bueno, foi o primeiro contacto literario escrito co galego. Digo literario escrito porque literario ali no barrio había mestres do relato oral. Eu lembro sobre todo, homenaxeei en algún dos libros meus, lembro sobre todo a Capadora. A Capadora chamaba Señora Xenerosa, vivía soa, e chamábanlle a Capadora porque estuvera casada cun capador, que morrera afogado nun río. E a Capadora era fascinante contando contos, Dios. Contaban os contos e sucedidos. Contaba un dos contos que conta do campo cando petan na porta pola noite. Ese conto é verdad, foi un sucedido. Ese conto contaba tamén a Capadora. E a Capadora, pois, literariamente era formidable. Hostia, que contos contaba. O señor Celestino. Quer dicir que había auténticos mestres do relato oral. E en todo, bueno, volvendo ao que iba, entón o galego era a lingua
a lingua do ambiente, é dicir, a lingua que se falaba, se íbamos a echar as patacas, ou íamos a mallar, ou estábamos na carpintería, en todos os ámbitos o que escoitabas era galego, pero na escola escoitabas castelán. E no cura, obviamente, no cura escoitabas castelán na igrexa. E nos comercios, según hai comercios foras, escoitabas castelán ou escoitabas galego. Eu creo que é moi semellante de calquera outra vila galega, ti que xa hostiaxe como sociolingüista, tes que sabelo, era o esquema propio, coa vantaxe de que non chegara aínda a televisión, de que a radio penetraba só en certas casas, non todas as casas tiñan radio, nin de coña. E, por tanto, a introducción do castelán pois era pequena, non tiña a penetración que tivo despois cando se analizou a radio e, sobre todo, cando chegou a televisión, que entón xa foi grande. Andando xa un pouco máis no tempo, deixaxes de ir á escola para impartirte clases. Carallo, vai a salto. Carallo. Bueno, que experiencia tiñes en relación á lingua? Cando comezaches o teu labor docente? Sí, a ver, antes teño que dicir brevemente, dous minutiños, antes que dicir que... Sí, teño que dicir que aos 14 anos eu marcho para Xixón, por tanto marcho fora de Galicia, e paso 7 anos ali interno, onde viñeran as vacacións, e as vacacións de antes foran das de verdad, das que viñamos de vacación a primeros de xuño e as clases empezaban a primeros de outubro, é dicir, eran veráns. E bravos, que a mí falando con vos xa me sale o normativo, pero cando vou para Vilalba inmediatamente xa digo bravo. É curioso eso, Xe falando con miña nai. Sí, non fixeste. É que é así, eu vexome en Vilalba e xa te sale bravo, xa espontaneamente, non vas falando de Vilalba e dicille verán. Entón, bueno, vou para lá, e alá quero contalo por algunha razón. Alá, pois, bueno, pois claro, a vida ali en Xixón, obviamente, desenvolvese en castelán, no internado tamén, pero aló contra os últimos anos, no ano 66, debeu de ser, ou así, contra os últimos anos, de algunha xente que chega a laboral, algunha xente que chega e xa pasa aos cursos altos, porque debía vir de outro sitio, pasa a estudiar peritaxe, había algunha xente, que eu non recordo o nome, sinto moito, pero había algunha xente que resulta que traía, claro, traería nas das vacacións, claro, sí, traía cousas en galego, algún libro concreto, por exemplo, entre os que éramos galegos ali, corrían mecanografados, pero non sabíamos de quen eran, corrían mecanografados poemas que ora sei que son de Celso Emilio ou que son de Ferrín, pero é que os traía alguén, eu creo que era alguén dos de Lugo, pero non sei dicir, pero por exemplo estaba o de, bueno, de lingua, estaban algúns dos de Longa Noite de Pedra, e estaban algúns dos que daquela Ferrín eran dos de Heriberto Bens, e eran poemas que os pasaban ali dos galegos a outros mecanografados, pero que non traían autoría. E tamén os primeiros libros en galego. Por exemplo, eu creo que foi na Laboral donde me chegou ás miñas mans a Escolma Posible de Castelao, que debeu de ser daqueles anos. 66. Sí, por aqueles anos. Pois chegou ás miñas mans a Escolma Posible de Castelao e algún máis, pero que non recordo exactamente que algún título máis. É dicir, que ali había alguén, e eu creo que eran os de Lugo, que eran os que traían ese material, porque eu non o traía. E foi así digamos, na Laboral a primeira relación, non? E, bueno, despois fago as milicias, nas milicias tamén sería de contar, que había xente moi interesante de Santiago, porque eu fago as milicias universitarias, as de Monte la Reina, que íbamos de 3 meses de verán, de 1 de xuño
a 31 de agosto, se eran 3 meses, durante 2 veranos. E ali, nas milicias, por resulta que eu caio nunha tenda, porque estábamos en tendas de 15. Non sei como repartían, non sei. Eu caio nunha tenda, na cal hai 3 ou 4 que vimos de Xixón, pero depois o resto veñen todos de Santiago. E son todos de medicina, de Santiago. E entre aquela xente de medicina de Santiago había xente moi interesante. Eu cito 2 que foron os que máis me influíron a min. Un chamase, creo que ainda vive, ou son descastado, porque tiña que ir velo, e non o vin. Un chamase Santiago Lois. O pai era psiquiatra e ele é psiquiatra. O sea, que debe ser fácil controlarlo en Santiago. Santiago Lois Mastache. Outro apelidábase Carballo. E eses 2 tipos, sobre todo Lois, eran 2 tipos moi interesantes porque eles tiñan cartos e todos os fins de semana iban a Santiago. Eu non, o quedaba ali, que os da laboral, que cartos íbamos ter, nós quedábamos ali. E neses milicias eu lín la de Dios. Lín la de Dios porque, sobre todo, Lois fornecíame de libros. Lois, o pai debía ter unha biblioteca de carallo, e como falábamos moito, e el vía o meu interese por os libros e tal, pois Lois cada fin de semana que iba traíame libros. E algúns dos libros que me traía eran en galego. Outros non, outros despois eran Sartre, Camus, Kafka, lín moita literatura a partir deste Lois Mastache, Obras completas de Valle Inclán, eu que sei. Por tanto, eso era interesante, porque ademais ali, compañeiro deles, estaba, como se chamaba, ainda non me acordar, Guillermo Rojo, pero que era Guillermo, eu acabei aprendendo as cancións de Guillermo ali, ainda me acordo. Sí, a ver, da que debía estar empezando, porque ali había 2 tipos que cantaban en todas as milicias, que sabía, un deles era un que cantaba en castelán, tipo Aute, que non me acordo do nome, grabou algúns discos, pero non me acordo do nome, e outro deles era Guillermo, que cantou ali algunhas veces, eu escoitei, no? E acórdome das cancións de que aprendinas. Leva xa moito tempo polo mundo, camiñando a velliña. Ali aprendi as cancións. Mira ti, manda carallo, as cancións de Guillermo. Que as cantaba ali para nós e non pasaba nada, utilizaban ali, debía ser unha cousa anecdótica. E quero dicir que o contacto co galego vai sendo paulatino, e aparte nas miñas vacacións en Vilalba, claro, tamén hai que contalo, ves? Nas miñas vacacións en Vilalba, cando eu xa o último ano xa, cando veño do laboral, nas miñas vacacións en Vilalba empeza a ver xente xa, ou empezo a entrar en contacto con xente que está pasando como está pasando a min, que están máis ou menos metidos no galego. Algúns que coñezades vós, o Fernando, que depois foi diputado do PSOE, Fernando Gordo, Barrosa, Fernando Martínez, que depois foi diputado do PSOE, pero que daquela ele era creo que era do PSG. O Lito, que foi dirixente sí, o Lito, ves? O Lito é que estaba na Pandía tamén, e a Pepa Bamonde, que daquela só falaba castelán, e fomos nós a que a convencemos. A Pepa Bamonde, a que logo se fixo famosa en Dice Rois. Meteuse na Pandilla nosa, ela é máis a irmá, Cristina, que vive no Santiago, que son irmáns de Antón Bamonde. Pasa, Antón Bamonde daquela era pequeniño, Antón Bamonde daquela tiña 15, 16 anos, pasa que xa lía a Dios daquela Antón Bamonde, con 15, 16 anos. Aquí vai dicir, a Pepa Bamonde daquela falaba castelán, pero convencémosla nós, é dicir, estuvo na Pandilla nós e logo os convencemos. Despois a Pepa xa nos pasou pola esquerda, xa se meteu en 50 cousas, xa non me contábame, xa non me acordo como era. Si, daquele ainda non había Utega, e estaban fundando o Soga, porque ela facía pintadas do Soga, acórdame. Bueno, eso. Pois agora está che de volta, Tamén, sí. Ai, que carallo. Coñezo bastante, pero teño moita amistad con Antón. Claro, si, xa sei que tens amistad con Antón. Bueno, de vez en cando
A Pepe ahora está de volta. Manda carallo na Habana. Bueno, así son as cousas. Ai, pero é moi boa xente, moi boa xente. E o Panto Monte tamén se meteu moi cediño, sí, moi cediño, que me acordo eu, sí. Sí, señor. Bueno. Vamos logo a túa... Sí, baixa. No, é que eu quería contar algunhas cousas porque son quería contar algunhas cousas antes de dar clase porque son interesantes. Por exemplo, é moi interesante que eu despois marcho a Barcelona. Eu marcho a Barcelona coa pretensión ridícula de estudiar en Barcelona daquela acababan de cambiar o era o único sitio de España, acababan de cambiar o réxime universitario e podían estudiar ciencias de educación sen ter latín e grego. Porque claro, o meu caso era un caso particular. O meu caso era un caso que eu era aquele xa acabara perito industrial. En teoría eu era perito industrial, unha carreira técnica con moitas saídas por ali. Eu alucinei cando vi que ti fixeras. Sí, no, era perito industrial, mas con as notas de carallo, perito industrial especialista en máquinas e herramientas, aquí en Dolores. E resulta claro que a min, que é outro proceso que non conto porque non ten que ver co galego, resulta que eu entro en crise precisamente nas milicias. O Lois Mastache dime unha frase que se me quedou clavada para sempre, dice: gustándoche como che gusta tanto ler e escribir, pois tens que decidir se vas pasar a tua vida entre tornillos ou entre libros. E entón eu, coa inconsciencia propia da juventud, que diría un calquera, pois entonces largo a Barcelona con lo opuesto. Largo a Barcelona con lo opuesto, coa pretensión de matricularme en filosofía e ciencias de educación e traballar, non? Chego a Barcelona e daquela había traballos galla, hai que dicir, en Barcelona. Abrías La Vanguardia e, bueno, a patadas, traballos había, bueno, collo un traballo ali, cerca da casa, vivía un traballo a pezas da familia, cerca ali, nun taller que facíamos era unha especie de delegación da Omega en España, facíamos as máquinas dos reloxos viñan de Suiza e nós facíamos a caixa. Partíamos era moi interesante, porque era pequeno, era todo proceso, partíamos do lingote de ouro, facíamos o lingote de ouro, que a veces fundíase ali, facíamos o lingote de ouro e todo o proceso de estirado, despois o torneiro de precisión, que había que tornear, bueno, que en teoría foi como entrei eu, base ao primeiro, o xefe, como xa veu que eu sabía máis cousas, pois pasei a axudante do xefe. E, claro, fun algunhas clases de ollante, pero inmediatamente ao pouco tempo coñecí moita xente e todo cambiou, porque coñecín a xente moi interesante. Fixémonos moi amigos de Xesús González Gómez, por exemplo. Fixen moi amigo de González Gómez e de Miro Casabella. Foron dúas persoas das que me fixen moi amigo. E a través deles, pois coñecín moita outra xente, sobre todo o círculo que se reunía os sábados pola noite ao redor de Costa Clavel. Costa Clavel, isto era no ano 69, 70, 71. Entón, no círculo ao redor de Costa Clavel, o sábado reuníase xente moi interesante, unha che deles, éramos 15 ou 16, que algúns estaban traballando ali, en Barcelona, e outros estaban estudando ali. E eu agora lamento non recordar todos os nomes, seguro que Xesús os recorda a todos, porque había xente que logo despois foi, que agora perdinlle a pista, pero había xente que despois foi coñecida así nos partidos políticos. Pero así dos que máis amigo me fixen foi de Xesús González Gómez, de Xan Casabella, que era o irmán pequeno de Miro, e de Pepe Costa, o fillo de Costa Clavel. Con eses tres, con unhas rapazas que eran amigas, fíamos unha pandilla que, bueno, salíamos por ali, íbamos ás discotecas, bueno, todo isto. E con Miro iba de acompañante masculino aos sitios, é dicir, Miro dicíame, chamábame, xe toca un premiá, queres vir?
As actuacións dele. As actuacións dele, sí. E entón eu iba con ele a premiar, e, bueno, sí, e coñecín xente moi interesante a través deso. Paco Ibáñez, por exemplo, que fixeron varios recitais xuntos. O Alberto Custé, un tipo moi interesante argentino. Pero, bueno, falando do galego, cos que máis puideron influirme foi Xesús González Gómez, que daquela estaba moi ligado a Basilio, moitísimo, moi ligado a Basilio. O teu tempo, sí. Algo máis novo, Xesús máis novo, sí. A ver algo máis maior. E ali entro moi en contacto co galego a través da Biblioteca do Centro Galego. Na Biblioteca do Centro Galego, oficialmente levaba a Basilio, era o bibliotecario, pero na práctica levaba o Xesús. Xesús é o que levaba a biblioteca. E o Xesús é o que me presta libros que non estaban na biblioteca, senón que estaban na trastenda. A biblioteca tiña trastenda. Sí. Bueno, pero algúns non eran de... Ali na trastenda estaba o de 4x4, o da emigración. Debe ser porque había un exemplar só dos de emigración e non o tiñan de cara ao público. E entón eu leo o de 4x4 na edición sudamericana, e é o propio Xesús González Gómez o que me regala, que me agasalla, nunha entrega que debeu de chegar con varios exemplares, é o que me agasalla a edición de Sempre en Galicia, a segunda edición, a de 62, ou algo así, esa, teño na outra casa. No, a grande, a edición grande, joder, a edición grande, edición caralluda, o que é a segunda, que completa. Pois é el o que me agasalla con esa edición, e o que me presta unha che de libros, porque el a través de Basilio xa lera moito máis que a min, de galego, refirme, de outras cousas tamén, porque dos surrealistas franceses xa o sabía todo daquela, o Xesús, non facía máis que ler. Bueno, a ver cine, que ao cine vamos moito. Préstame moitos libros un pouco con afán didáctico, poderíamos dicir. É dicir, un pouco dicíndome, como dicindo para sí, este tipo interesa isto, pero non controla un pouco así solo por libre. Entón, el foime poñendo, non sei, non recordo agora, desde As Morga ata algúns libros de Cunqueiro que non lera. Lembro as crónicas do Sochantre, que me prestou el tamén, que salían todos dali da biblioteca do Centro Galego. E entón, digamos que ali eu leo bastante en Barcelona, botei 2 anos. Leo bastante galego, ou leo moito galego, as cousas como son. Leo moito en galego, e a través das conversas con ese grupo dos sábados, póñeme moito ao día de moitas cousas, que o daquela, pois claro, como pasara o tempo en Xixón, pois non tiña moi aló. En Vilalba, a través do Fernando, porque o Fernando Barrosa, este que che comentei antes, tiña moitos cartos. Os pais tiñan unha mercería e eran de Lanzós, tiñan cartos a Dios. Entón, o Barrosa mercaba todo canto o libro galego saía, e mercaba, pois eu creo que todo canto disco saía. E os do círculo del, a Pepa, eu, tal, ali 5 ou 6, pois entrábamos na súa casa a saco. Entón, por exemplo, o que sei, os ensaios de García Sabel, linos nunha edición do Barrosa. O grial sistemático, é dicir, empezando polo número 1 e ir lendo seguido, pois linos polo Barrosa, que os tiña todos. É dicir que o Barrosa eu debolle moitas lecturas, aparte de discos tamén. O que pasa é que de discos entrei máis en contacto con Miro, a través de Miro. A través de Miro, os de Voz Estella gravaban ali, entón a través de Miro, pois eu entro bastante en contacto fagolle unha entrevista a Miro para publicar nun suplemento cultural que levaba Barrosa no periódico de Santiago, pero non sei por que razón, pois non saliu publicada nunca. Claro que saben onde vai aquela entrevista. Bueno, case que... Entón, ti como desembocas no ensino? A través de estudos de A ver, se eu vou a Ciencia de Educación en Barcelona, pero pois non chego a ir a algunhas clases, pero aquilo quedase todo en nada, porque, claro, para un tipo como a min, había moito cine de Dios,
moito, había cine, os cines normais, había os cines arte e ensaio, un mogollón deles, e había os cineclús, que ao final ali, mía que a Barcelona era grande, e a tropa dos que íbamos a todo, xa nos acabábamos coñecendo, ao final eran 200 frikis, que diríamos agora, os que iban a todos os cineclús, xa nos acabábamos saludando, bueno, en fin. Había moito cine, había moitas amizades desto, eu iba moito con Miro, era casi un grupi de Miro, joder, o Miro decíame así, colgaba o teléfono, a tú on tal, veste? E eu íbame, tal. Eu dou-me conta de que non... Lía pola miña conta, eso sí, lía moito pola miña conta, e lía moito de pedagogía, porque a mí cada vez me interesaba máis aquilo. Cada vez me interesaba máis, eu recórdome buscando nos libros de vello ali pola rúa Aribao, libros de pedagogía, e lín algúns libros de pedagogía interesantísimos que pillaba, de Lorenzo Luzuriaga e de alguna xente. Pero claro, chega un momento en que en Barcelona eu vexo que se sigo ali non nin arre nin xo. E entón é cando decido, creo que influe tamén miña irmá, que mo conta, dime, pois agora hai un plan aquí, que acababan de cambiar, hai un plan agora aquí, magisterio, miña mera maestra, que só hai que estudiar 2 anos e o terceiro xa de prácticas e pagan, que foi o plan 67. E entón eu, cos cartos que tiña forrados uns cartos que tiña forrados, pois decido virme para Vilalba, para Coruña. Vou para Coruña, en vez de ir para Lugo, vou para Coruña, primeiro polo clima, e segundo porque en Coruña eu pensaba vivir, pois do forrado e dunhas clases particulares que dera. E eu dicía sempre será máis fácil en Coruña que en Lugo, que hai máis vista, non? Máis vida. E caio na Escola Normal de Lugo, na Escola Normal de Coruña. E a Escola Normal de Coruña hai que contalo porque aí é onde entro moito en contacto co galego, aí na Escola Normal da Coruña, hostia, aí é onde, os da Escola Normal da Coruña foron 3 anos inesquecibles, 3 anos macanudos. Claro, a ver, eu era un tipo maior, claro, chego ali, eu tiña 25 anos, cando decido dar ese cambio. E os que están ao lado, ensagando 2 ou 3 que tiñan as trayectorias parecidas, os que están ao lado, pois eran cativiños, terían 19 anos ou así. E entón, claro, resulta que a min, o das clases, entre que me interesaba o tema, e entre que sabía moito das cousas posteriores, dos meus estudios anteriores, pois a min o das clases, en fin, chegamos hasta, por mellor, unha anécdota nun examen de matemáticas que a tía se ocorreu facelo en forma de test, pois chegamos case a un punto no cal eu me poñía diante na clase e xa non me acordo, pero según que orella tocara, eu, se tocara esta orella, eu tocaba esta outra, sei que era así ou non ou tal, e claro, aprobou todo Dios, o que pasa que xa escalonados, para non desconfiar a tía, eu xa lles dicía, vos fallades algunhas, ti fallas algunhas máis e tal, e así, tal como vos lo conto, tal cual. Bueno, porque daquela eu matemáticas, física, dibuixo técnico, que había dibuixo técnico, eu deso sabía, pois, sinceramente, matemáticas máis que os profesores, sinceramente. Entón, claro, pois, todo aquilo para mí resultaba chupado, e as outras asignaturas, pedagogía, psicología, é que me interesaban moito. E entón, como me interesaban moito, pois, iba sobrado. E claro, foi, desde o punto de vista académico, foi moi fácil, número 1, todos estes rollos, e desde o punto de vista que nos interesa, foi moi interesante porque ali en Coruña, o ano 71, 72, e aí sí que coñezo moita xente. E empezamos a facer algunhas cousas que son interesantes. De entrada, na normal, empezamos a publicar unha revista que se chamaba A Voz dos Homes Sin Voz. Chamábase así. Tiña por aí exemplares. Esa Voz dos Homes Sin Voz, ali éramos un grupo de rapaces e rapazas, que escribíamos e facíamos unha revista, pois xa te podes imaginar, unha revista,
contestataria dentro do que cabe. E as portadas facíanolas, mira ti o que é a vida, Chichi Campos. Porque Chichi Campos estaba ao lado do Magisterio facendo cou. Estaba facendo cou e entón entra en contacto con nós. E a primeira exposición, que isto é interesante que se diga, porque senón despois outros por aí falsean a historia. A primeira exposición que se fai de cómic galego polo grupo que depois chamou o Grupo do Castro, o Xosé Díaz, Chichi Campos, o Lois Esperante, esa primeira exposición facémola Chichi Campos e máis eu en Magisterio. Pedimos permiso, cubrimos todo de cartulinas negras todos os corredores de Magisterio e ali, previa censura, antes vemos coas láminas grandes ali, estou vendo o Chichi ali comigo e coa profe, con doña Eugenia, coa profe que era jefe de estudios, unha tía caralluda, a nai de Ignacio Pérez Pascual, unha tipa caralluda, para min, polo menos, pero estou vendo para ali e algunhas das láminas, claro, algunhas das láminas dos... Era Castelás, non? Porque era irmá de Pascual, entón, do psicógrafo. Sí, ela, pero unha tipa excelente e a min axudoume moito, hai que dicilo. Pois esta muller era a xefe de estudios e exerceu a censura, porque claro, algúns dos cómics que traía o Chichi, en láminas grandes, bueno, algúns eran el acabose, non? E entonces ela decía, bueno, este non nos poñemos. Dios mío. Facemos a primeira exposición de cómic galego, cun manifesto que anda por unha carpeta miña e que depois dice que hai por aí xente que, iso que xa o desmentí nun sitio, hai por aí xente que di que a primeira exposición se fixo noutro sitio, non sei que, non señor, a primeira exposición foi a que se fixo despois, foi aproveitando a de Magisterio. Fixémola Chichi Campos e máis eu. E a último mencionaxe, a min quedame agora a dúbida, a ver, atopamos en xente deste... Seguro que pasei... Ti co tema cristiano non tiveches que ver, ou si? Sí. Estás falando da Asociación Católica de Mestres? Non, bueno, en xeral, vemos que moita xente entrou, non? Sí. O tipo de actividades en relación con as cristianas. Vamos ir por orde, estou te contando de Magisterio. Facemos esa revista, facemos esa exposición, facemos algún recital, bueno, creamos ali unha especie de excitación cultural. A xente aquela que andaba por ali, en Magisterio, máis que de partidos políticos nacionalistas, ali era máis PC. Estaba Méndez, que depois pasou a PSOE, estaba Méndez, estaba outra xente. Méndez Romeu? Sí, Méndez Romeu, que era do PC. Sí, ali a xente era máis ben PC. Bueno, había moitas cousas, porque, por exemplo, eu entro no, como viña do Cineclub de Xixón, eu entro no Cineclub Coruña, na directiva, e ali estaba Enrique Alonso e María Jesús Fernández, que eran do RT, manda carallo, do RT. Dios mío. Pero do nacionalismo non había casi nada. A ver, sí, do nacionalismo eu entro en contacto co nacionalismo a través de Isabela Vázquez Fandiño, que era do PSG, e non estaba no Facho, era do PSG, e ela pasábame, e andan por aí ainda, pasábame todos os cadernos de formación do PSG. Digamos que eu non militei formalmente no PSG, pero con carné, quero dicir, pero na práctica eu fui un compañeiro de viaxe do PSG. É dicir, foi con quen estiven, co PSG, e se había que ir a algún lado, pois tal, pois eu, digamos que Isabela Vázquez Fandiño era fíamos amigos e era o meu contacto logo. De maneira que eu, digamos, me sentía sempre afín ao PSG, e se organizaba o Facho un ciclo de conferencias, pois ali estaba eu, porque, digamos, que os do PSG eran os que eu sentía como máis próximos, efectivamente. Esa é a palabra exacta. E daqueles tempos é tamén o da Asociación Católica de Mestres. Había unha asociación que se chamaba así, Asociación Católica de Mestres, pero que a xeración anterior, as dúas xeracións anteriores á miña, en Magisterio, e a miña, pois, entramos ali, eu creo que foi unha táctica de entrismo do PC,
porque a Asociación Católica de Mestres é unha asociación legal, e resulta que ali entramos, pois todo Dios, entra Xoán Babarro e Ana María Fernández, entra outra xente que despois non foi así, non tivo así relevancia, pero bueno, que indo ao Estrato ahora, Maricruz, e outra xente que eran moi interesantes pedagóxicamente. Entro eu, entra Braulio, entra, por suposto, Méndez, bueno, unha serie de xente grande, entramos ali, na Asociación Católica de Mestres, que é onde se paren algunhas das primeiras cousas de materiais didácticos en galego. O Picariños nace na Asociación Católica de Mestres, por exemplo. O Picariños e un método de lectura tamén empeza facendo en borrador unha cousa ciclostilada, Babarro e algunha xente máis que estaban Bergantiños, pero que viñan, que tiñan contactos ali na Asociación Católica de Mestres, e pois acabase publicando cando Casals entra en contacto con esta xente a través da Asociación Católica. O Picariños, o noso galego foi, eu creo que foi un pouco posterior. Non, a ver, o noso galego, que va, non, estás falando de o noso galego, o noso galego é o de Avantar, joder. Estás falando de as nosas letras. Eso foi un pouco posterior. E o Picariños que era? O Picariños era un método, hostia, eu teño, pero non, aquí non nesta casa. O Picariños era un método moi interesante, un método de lectoescritura en galego. Moi interesante, moi interesante. Que o seguiu moita xente pola zona, en concreto pola zona de Bergantiños, seguiu moita xente e tedes que velo. Non terá no centro de documentación, se non teñen hai que, algún día teño que pasar todo ese material, porque eu teño por algures. É moi interesante, aí participa Babarro, Tino Lorenzo e Agustín Lorenzo, que é un estaba a magisterio tamén, e que é un tipo que despois estuvo no Foro Metropolitano de Coruña, levando, pero estuvo moitos anos en Bergantiños, e eran mestres, un grupo de mestres que daquela daban as clases en galego, e escolarizaban en galego, en Malpica, en Muxía, xente moi interesante, Sí, Xoán Babarro, sí. Xoán Babarro desa época, Xoán Babarro pode contarche moito, desa época, sí, porque ele ademais estaba moi en contacto directo, outros estábamos en contacto máis indirecto con Bagalume, ele era dos colaboradores activos de Bagalume que mandaba, e o que ainda non daba clase. El Bagalume do 74, un pouco despois. Sí, un pouco posterior. Ai, sí, carallo, que é verdad, que estou vendo cando sale o primeiro número de Bagalume, sempre, sí. Sí. O Bagalume xa é o Lineu. Sí, o Bagalume é posterior, sí. Vamos a ver, que máis cousas así relacionadas co galego. O Facho, o Cineclub Coruña, que era ocasionalmente en galego, tamén era en castelán, o Cineclub Coruña, a Escola de Magisterio, que é cando xa digo, a parte desa revista, pois mercamos, porque facemos unha especie de biblioteca do alumnado, en contestación a que a biblioteca oficial era a Carca, entón temos ali unha biblioteca especial e mercamos libros en galego, os que salían daquela, claro, que moito non salía, pero, por exemplo, daquela créase Edicións do Rueiro, por aqueles anos, porque Edicións do Rueiro publica libros, o Estatuto Galego de Vilas Nogueira e outros. E de Coruña eu creo que non hai máis que contar. Entón chegamos a cando vas a ti empezas a tua actividade docente. Sí, casi. No, joder, que de Coruña non hai máis que contar. Hai que contar, carallo, sí. Vamos a ver, daquela magisterio eran 2 anos e 1 ano de prácticas. Era así. E no ano de prácticas pagabanche 5.000 pesetas, creo, así. E resulta que no ano de prácticas eu, bueno, pues, como acadara o número 1, podía escoller onde quixera, e escollo un colexio que me queda cerca da casa, que é o Fogar de Santa Margarita. E no Fogar de Santa Margarita, ali resulta que entro e ali hai unha xente que ayuda. Ali acababa de entrar aquel mismo ano que entro eu, acababa de entrar, porque os botaran de Peñarredonda, do Opus, acaba de entrar Xavier do Campo. Ali nos coñecemos. E ali está tamén
está tamén tres tipos, que todos coñecedelos, tres tipos. Un deles é Andrés García Vilariño, outro deles é Alfonso García San Martín, que foi da Asociación de Editores, e outro deles é Antonio Cabarcos, que se non era un motor caralludo, pero non tirou para diante en cousas así públicas. E con esa xente, a min en teoría era de prácticas, pero en canto ven que sei e tal, pois poñenme a dar clase sin prácticas e pagan meles en negro un complemento. Pagan meles un complemento. Pero que facenda, vai. No, agora non o... Vaiche boa. Da Coruña. Non, era da Coruña. Sí. Ali falaste en Margarita, ali na plaza... Perto da casa, Sí, perto da casa, porque eu estaba de pensión daquela, na rúa... que? Hostia. Na Agra do Orzán, ali, só baixaba a costa, e xa por ali por Ciudad Jardín, baixaba a costa e xa estaba no fogar. E foi unha elección caralluda, porque ali, vendo aquelo, pois resulta que nos atopamos con que José Antonio, que era o xefe de estudios, pois que en teoría pois nos di, oi, pois temos máis libres para facer o que queiramos, máis ou menos. Entón, nos ali montamos unha cousa que aínda hoxe manda carallo. Unha cousa que, se soubera desde pedagogía, pois era un equivalente ao plan Dalton, que era unha cousa na cal cada alumno iba ao seu ritmo, elaborábamos noso material didáctico, bueno, la de Dios. E unha parte desas actividades que facíamos, non todo, que non estaba o ambiente para iso, unha parte era en galego. E as conversas entre nós de toda aquela xente eran en galego e falábase moito, intercambiábamos libros en galego, de maneira que pode dicirse que daquela, cando pasados aqueles anos, eu estou plenamente asentado, digamos, no que se pode chamar o ámbito cultural galego. É dicir, ali, a través de todos esos contactos que vos conto, eu, digamos que, formo parte dese grupo, ali xa o podo decir, formo parte dese grupo que, bueno, que está xa un pouco na órbita do galego e que tampouco éramos tantos, hai que dicilo. E resulta que despois daquel ano ali paso de provisional un ano a Raquel Camacho, ao colexio que está ali arriba na Agra do Orzán, e ao seguinte ano mandan para Guernica. Mandan para Guernica porque daquela ainda se mandaban os mestres para fora. E a miña promoción, os galegos, mandarnos todos para o País Vasco. E eu caio en Guernica, e estou en Guernica 2 anos. 2 anos caralludos. 2 anos caralludos, porque tamén me valen para sentarme aínda máis no galego, dado que eu ali, pois, vexo como estaba o ambiente, estaba empezando a introducir o euskera no ensino, eu entro en contacto con esa xente, claro, como non podo facer nada en euskera, o único que fixemos a miña maneira máis eu foi a portada dos libros, porque fixeron uns libros cicloestilados para usar en manuais e nós fixemos a portada. O sea, as portadas dos primeiros manuais en euskera son da miña muller e meus. Así son as cousas, cicloestilados. Vamos a Icastola. Tes algo disso? Teño que telo por algún lado, sí. Imos a Icastola, axudamos a fundar, somos cofundadores do Cine Club Guernica, e metémonos no mundo cultural dali. Suscribímonos a Voz de Galicia, suscribímonos a Teima, chegámonos Teima ali, estábamos suscritos a Teima, que debo de ser por aqueles anos, cando, sí, exacto, que cando vamos para Guernica, chegámonos o exemplar a Teima, os exemplares de Teima, e cando volvo, aos 2 anos, volvemos para Mugardos. E aí sí que empeza o que me queredes preguntar, en Mugardos. Pero facemos unha paradinha. E xa vos dixen que era moi longo. Volta a Galicia. Sí, volta a Galicia. Antes, comento despois. Volvemos a Galicia. Estamos en Guernica 2 anos e xa podemos vir, pasados 2 anos, e decidimos pedir. E pedimos un pouco todo pola beiramar, pedir, quer decir, en magisterio, bueno, solicitar, pedimos todo pola beiramar, escolas, tal, e acabamos quedando en Mugardos. Pediremos no 6º lugar, no 7º lugar, creo. Acabamos quedando en Mugardos. E alá vamos para Mugardos.
Instalámonos en Mugardos, porque daquela eu estaba moi influído daquela eu lía pedagogía moita, e estaba moi influído pola xente do movimento de cooperación educativa italiano, que eran os das escolas de Reggio Emilia e todo isto, e que estaban emparentados coa pedagogía Freinet, e que de algún xeito propugnaban que había que implicarse no contexto no que estabas. Entón, en vez de como mellor era máis lóxico irnos vivir a Ferrol ou a Pontedeume, pois de nada quedámonos a vivir en Mugardos. Isto era o ano 79. E caemos no colexio que hai en Mugardos, se chamaba Colexio Unión Mugardesa. E chamábase Unión Mugardesa, conta o Neira Vilas, creo que en galegos no Golfo de México, chamábase Unión Mugardesa porque fora feito polos emigrantes da Unión Mugardesa. O que pasa é que despois tiraran o vello edificio, moi bonito, unha animalada desas, como tantas, e fixeron un colegio nacional dos que hai iguales por 50.000 sitios. En fin, la vida. E caemos ali, na máis que era ali, pois nós en Guernica entráramos en contacto con a Darra. A Darra era o que poderíamos chamar vulgarmente os grupos Freinet do País Vasco. É dicir, o movimento de renovación pedagóxica do País Vasco, que ainda existe. Fóramos a algúns cursiños dos da Darra, entramos en contacto con eles. E entón, claro, cando volvemos para aquí, pois nós decidimos que temos que seguir en contacto cos movimentos, porque sabíamos que había en toda España, cos movimentos Freinet. E entón entramos en contacto co grupo de Ferrol, que daquela se chamaba Movimento Cooperativo de Escola Popular Galega, o MCEPG, que acababa daquela de crear, saliu daquela o número 0, creo, a revista As Roladas 2, que eu empezo a colaborar nela a partir do número 3, creo que no número 3 é cando sale a primeira colaboración miña nas Roladas 2. Tenas Andón Costa todas e eu tamén, ou sea, esa revista ainda por algún lado. Ben, entón, entramos en contacto con o movimento cooperativo a través do grupo de Ferrol. Un grupo de Ferrol no cal había a figura máis importante, era unha rapaza que se chamaba Sabela Díaz Regueiro, unha tipa moi boa, que sigue dando clase, que, moi boa. E que era un grupo bastante activo, bastante activo. E que daquela estaba moi infiltrado, a maioría eran do MC, é curioso. Non sei por qué. De feito, a miña muller entrara despois na HM, que tamén estaba infiltrada polo MC, a través desto, non? Bueno, entramos en contacto co movimento cooperativo, eu paso a dar clases en Mugardos, dou parte das clases en galego, e a título experimental, cos meus alumnos, empezo a facer unhas follas cicloestiladas, porque en galego daquela, pois material non había, punto. Empezo a facer unhas follas cicloestiladas, que non sei de carallo andan, si que as teño que ter por algún lado, que é o primeiro así de creación sistemático que fago, porque para que esas follas sexan máis cercanas ao alumnado, pois eu invento unha narración que vai ser en capítulos, en secuencias, e que ten de protagonistas a un neno e unha nena que viven en Mugardos. É dicir, recordo que a primeira empezaba Xurxo e Sabela levan toda a vida vivindo en Mugardos. De maneira que, claro, por rapaces aquilo foi espectacular. Foi espectacular porque, para que entenda tamén Xandre, foi espectacular porque daquela, é que é difícil de explicar, poño algún exemplo e así enténdese. Daquela, por exemplo, un rapaz, que me ten pasado a min, en cuarto de primaria, un rapaz
cabreouseme todo na clase, cando eu lle puxen, pois non sei, que de exemplo, creo que foi un río, e lle puxen de exemplo do río ou de monte, estábamos dando, pois un río ou un monte dali, do lado. E o tipo todo cabreado, o rapaz. Porque coño vai ser un monte, vai ser un río. Os montes e os ríos son os que aparecen nos libros, non... Depois Rozas contoume que lle pasaron mesmo en Cambados, que Rozas tamén lles poñía de exemplo unha illa da Ría da Rousa e tamén se cabreaban con ele e dicían, nin é illa, nin é... Sempre poño de exemplo que en Muros estudamos os mariscos polo cangrexo de río. Non che digo eu. Era que viña no libro. Non che digo eu, ves? Pois eso, así era, tal. Así era. E entonces contra esa escola é contra a que tiñas que pelear. E eu, en lugar do salí, ao primeiro, claro, se chegase a hora non o fago, pero ao primeiro eu, bueno, viñamos fervendo. Ao pouco de chegar aos 2 meses ou 3, aos 3 meses, publico un artigo na revista Encrucillada, que acababa de sair. Un artigo na revista Encrucillada que un día teño un PDF que eu puxen en PDF porque falando outras cousas para outra xente e teño que mandárvolo. Un artículo en Encrucillada no cal eu recollía as testemunhas dos meus alumnos que eran de cuarto de XB, as testemunhas dos meus alumnos sobre como lles toscaban en anos anteriores os maestros. E publico un artigo coas declaracións dos cativos e tal, bueno. Retiraron má palabra algúns maestros, bueno. La hostia. Eu li un outro día o artigo. Pero que eran unhas animaladas, pegabanlles coa goma do butano, joder. Non me jodas. Coa goma do butano. Un cacho da goma do butano, que debe doer a Dios máis que unha vara, joder. Pegabanlles coa goma do butano. Xa vos lo mandarei o artigo. Esa é a hostia. E claro, publico ese artigo, o primeiro mes xa nos opoñemos, porque chegamos ali e vimos que xuntaban a todos no patio primeiro antes de entrar e rezaban un Padre Nuestro en Ave María. E claro, e quen se opón? Agustín. No seguinte claustro, eso non pode ser e tal, igual, e por lei daquela xa había Constitución, que se votara cando estaba en Guernica, e desaparece eso tamén. E entonces, claro, nós chegamos ali e empezamos a facer cousas, ademais, distintas. En Guernica entrábamos en contacto cunha cousa, isto é moi longo, en Guernica entrábamos en contacto cun procedimento Freinet de impresión, que era a xelatina, a imprenta de xelatina. Eso, hoxe son eu xa me dou conta de que son a ciencia ficción, A xelatina facía, en vez de xelatina era que nunha lata como das empanadas fixexe en vez de xelatina. Para conflitos. Exacto, ves? Un xel, non? Sí, un xel. Facías un xel con cola de peixe, azúcar e non sei máis, e ali aquilo solidificaba, así, era... Entonces había uns clichés especiais nos cales ti escribías, pegábalo, poñíalo ali, e quedaba ali no xel, marcado no xel, quedaba o texto, e entón poñías follas en blanco, e hasta 30 ou 40 imprimía. E podías imprimir en colores, porque os cativos facían en vez de xelatina e facíamos periódicos, xa os facían en Guernica, facíamos periódicos de aula cos traballos dos cativos, escritos polos cativos a man e dibuixados, que era ayudo. Estaba na célula técnica, entón todas as novidades. Bueno, pois, a imprenta de xelatina descubrímola a través dos movementos Freinet en Cataluña. En Cataluña estaban máis organizados e tiñan unha revista que se chamaba Reforma de la Escuela, que fora unha escisión de Cuadernos de Pedagogía, que Cuadernos de Pedagogía nacera cando estaba na Coruña. E tiñan un editorial, había un editorial e xa publicaban libros, e saliron libros que se chamaba Técnicas de impresión en la escuela, no cal ali viña ben contado xa como facer a imprenta de xelatina, que por certo que son as cousas. En Guernica foi cando a fixen por primeira vez, e estaba un día ali cos meus cativos, estábamos imprimindo el periódico escolar ali e tal, e sale un maestro maior de Guernica de outra clase, chega ali, mira así o que estamos facendo e tal, e dime, que isto hai un libro, e dime,
Esto ya lo hacíamos nosotros en los tiempos de la República. Chúpate esa. Como diciendo, tú, el modernito que estás aquí haciendo eso, que saibas que hai unha tradición da que non sabes nada, que daquela pouco sabía eu deso, unha tradición da que non sabes nada, xa facíamos eso. Manda huevos. Posiblemente a través, claro, estaban en Euskadi, posiblemente a través dos grupos feiné franceses, é imposible que houbera ali unha ósmose, non? Bueno, entón, estaba contando que estábamos en Mugardos nese ambiente que vos conto. Nese ambiente que vos conto, bueno, cos rapaces moi ben, cos pais, está dura, desde por ali, dalle desde eso. Cos rapaces moi ben, cos pais tamén moi ben, a verdad, porque, eso sí, os compañeros podían poñerse de uñas, pero pais e tal, pois moi ben. E ese mismo ano, pois resulta que se crean, dase en Ferrol, por parte de Ferro e de Lema, dan un curso de galego. Ferro e Lema, daqueles primeiros cursos de galego, dan un curso de galego. E resulta que ao curso de galego acudimos, a ese curso en Ferrol, acudimos unha serie de xente que moita dela acabábamos de caer na zona, no que chamamos Ferrolterra. E entón, ali estaba casi o avantar en pleno. Estaban Lastra e Marga. Estábamos Ime máis eu. Estaba César Martínez Yáñez. Estaba que foi alcalde de Ferrol, Xaime Bello. Estaba Xaime Bello. Bueno, unha serie de xente que resulta que a raíz daquele curso, pois, bueno, pois, ímonos coñecendo. E o primeiro que facemos, pois, é ali en Barallobre, cerca de onde vivía César, pois, montarnos unhas cenas, o típico, non? Unhas cenas e tal, igual. E nunha desas cenas así medio esmorga, pois, hasta ao grupo poñemos de nome, Grupo Bantar. Poño o nome un tipo que se chama Antón, que estaba medio guillado, pero bueno, un tipo moi majo. Adiantado aos tempos, joder. El non sabía nada daquilo de móviles, claro, pero el quería facer reloxos que sonara o himno galego nos reloxos. Era cando empeza o Festival de Ortigueira, daquela, recordo que fomos ao primeiro Festival de Ortigueira. Bueno, resulta que no Avantar, bueno, o primeiro é Paparotas, claro, lo típico, non? Pero despois, encima, claro, vemos que todos estamos nunha situación parecida a que estaba en Mugardos. Todos. Estamos nunha situación parecida, acabamos de chegar a sitios, queremos meter o galego na aula, bueno, tal. E entonces, pois, creamos o grupo de mestres Avantar e acordamos, acabado xa o curso ese de galego, acordamos reunirnos unha vez á semana, despois das clases pola tarde, no colexio de Barallobre que era o colexio de César, o colexio do Ramo de Barallobre, que era o colexio de César. E ali, pois, van xurdindo a idea de que, dado que non hai nada en galego, non hai nada, de que temos que empezar a facer material como as follas que empezaron a facer en Mugardos, pero a intercambiarnos o material. Entón, pois, resulta que todos os que estamos ali, pois, uns máis, outros menos, pois, levamos ali os clichés das follas tal, para que a xente poda usar os outros materiais. Resulta que se van xuntando os materiais meus, os materiais que facía César, materiais que facía outros, e resulta que temos un éxito de carallo. Resulta que, al grito de que hai material en Barallobre os xoves, pois vennos unha chea de xente de Ferrolterra. De Ferrolterra, unha chea de xente. É dicir, ali xuntámonos era un éxito de carallo, xuntámonos os xoves, creo que era, ali un montón de xente, que algúns íbamos a aportar, a chegar follas, e outros iban a recoller, sinceramente, pero bueno, macanudo, non? Macanudo, e as nosas follas empezaron a chegar, pois, a toda a Ferrolterra, non? O que non sei é discernir temporalmente as cousas, pero bueno, aunque algunha vaya máis ou menos. Por esas épocas, resulta que Antón Santamarina convoca en Santiago
para facer unhas follas pedagóxicas en La Voz de Galicia, convoca en Santiago a diversos grupos pedagóxicos que el debía de coñecer. Nós, por exemplo, non tiñamos nin puta idea de que existía o grupo de Cambados, o grupo do Salnés. Non tiñamos nin puta idea. Como íbamos tela, si daquela ir de Ferrol a Vigo, pois era como ir hoxe a Tanzania, e non che exagero. Era como ir a Tanzania, e, por tanto, non había nin... Así que unha comunicación en Galicia, pois, era moi difícil, era moi complicado. E entón, xúntanos no Instituto da Lingua Galega, o Antón Santamarina, vamos uns representantes de cada, e ali acordamos facer esa folla pedagóxica, da cal saliron uns cantos números, só había que ir ás hemerotecas, uns cantos números desa... Eu non sei se van algunhas desas follas nas carpetas esas ou non. Salían os domingos, creo que eran el dominical, salían os domingos, unhas follas que non sei como se chamaban, e nas que escribíamos, pois eso, escribíamos os de Avantar, os de, bueno, unhas follas pedagóxicas moi mal deseñadas, por certo, pero bueno, unhas follas pedagóxicas. E a raíz desas follas pedagóxicas, nós, os distintos grupos galegos, entramos en contacto. E iso é bastante importante. Entramos en contacto varios grupos. En concreto, os do Avantar, con que máis amizade facemos, é co grupo do Salnés, no cal está Rozas, así como figura destacada, non? Pero tamén con outros grupos. Con outros grupos. Xa se mestura, porque algúns dos grupos cos que entro en contacto non é a través desto, sino que é a través do movimento cooperativo. O movimento cooperativo tamén estaba agrupado, e había un grupo en Ourense, e había un grupo en Vigo, e había un grupo en Santiago. Antón, supoño que Antón de galego empezaron a coñecerme. Exacto, e entón convocaronnos ali, e resulta que se empeza a crear unha pequena infraestructura, empeza a crearse unha pequena infraestructura galega, que obrigábanos a reunirnos prácticamente todas as semanas en Santiago. Que, claro, era unha coña, pero así era. Todas as semanas prácticamente nos reuníamos en Santiago, ali en diversos sitios, ali representantes destes grupos. Falábamos, coñecíamonos, comíamos xuntos, bueno, toda esta historia, porque era a única maneira deso. Pero paralelamente a eso, no Avantar, volvo ao Avantar, o Avantar que o deixei nesas follas tal e cual, nesas follas, bueno, chega un momento que non sei se é anterior ou posterior aos libros de texto, xa non me acordo. Hai un momento no que os Avantar nos sentimos tan sobraos, sinceramente, esa é a palabra exacta, tan sobraos, dentro do que cabe, pero teníamos unha influencia grande, que decidimos facer o que poderíamos chamar hoxe un currículo en galego para toda a EXB. Facemos un currículo en galego para toda a EXB que supoño que, pois, en gran parte era copiando de outros sitios, dos en castelán que coñecíamos, ou en catalán que podíamos ter algún libro. Facemos un currículo en galego, facemos un tocho así, de follas multicopiadas, e convocamos a todos os colexios de Ferrolterra, hasta Cariño, no colexio que estaba daquela lastra, no Punta Arnela, na Feira de Mostras. E cheganos un montón de xente. Eu creo que aquel foi el momento culmin do Avantar. Cheganos un montón de xente e repartimos o deseño curricular completo, logo, a programación completa para todos os cursos en galego, e coa petición de que en todos os cursos, en todos os sitios da Ferrolterra, déramos o máis posible en galego. Nun sitio daría froito e noutros non. Eso xa despois. Bueno, e por esas épocas, máis ou menos, Maure funda Xerais. Maure funda Xerais, primeiro era un cuartucho pequeniño aquí en Policarpo San, un cuartucho no que a terceira parte desta sala. Sí, esa era a edición Xerais. E no cal estaban ele e Roberto. Ai, caralho. Que fixen? No cal estaban ele e Roberto. E Maure un día, pois, en Santiago, a nós,
como nós estábamos facendo, como nós en teoría as reunións de Santiago íbamos en teoría por lingua, porque era do que facíamos máis follas, en teoría íbamos por lingua, porque os dos alenés iban claramente por sociais, eran o que facían máis actividades. Pois resulta que un día dinos, bueno, pois podíamos facer uns libros, ahora o galego logo vai ser obligatorio, era conveniente ter libros, tal, cual, tal. Bueno, nós non decimos que non, e na seguinte reunión do xoves do Levantar, ali, cando estamos ali en Barallove, pois decimos, hai esta oferta, quen se quer apuntar a facer libros de texto, ou eses materiais e tal, e apúntanse creo que 12 personas, e con esas 11 ou 12 personas, pois un día, en Mugardos, ali na miña casa, facemos unha pota de albóndigas de la hostia, sí, que fixenas eu, unha pota de albóndigas de la hostia, comemos ali os do Levantar e invitamos a Maure, ven Maure ali. E entón ali Maure fai-nos a proposición de que fagamos un libro, dinos, esas follas que estades facendo para a escola e tal, pois esas follas xa valen, esos aí, só hai que darlle forma de libro e xa está, e tal. E, bueno, pois quedamos máis ou menos convencidos e empezou a aventura do Levantar, ligada aos materiais didácticos mediante bilego, é dicir, tanto a lingua tanto do meu pai como de miña nai era o galego, pero os cativos en moitas ocasións, non sempre, en moitas ocasións, ao mellor cando se poñían máis serios, sobre todo, falaban, dirixénsenos en castelán. E, de todos modos, a escola obviamente era en castelán, os mestres falaban en castelán exclusivamente, e nós na escola falábamos en castelán, e a pesar destas cousas, bueno, os tebeos estaban en castelán, a radio que oíamos estaba en castelán. A pesar de todo isto, o ambiente, é dicir, a osmos no que vivías era galega, é dicir, porque ali, digamos que no barrio, aínda que ás veces che falasen os cativos castelán, falábase galego, é dicir, o galego enchoupaba toda a realidade, é dicir, aprendíamos o castelán, obviamente, porque éramos cativos e porque era algo que había que aprender e estaba nos libros e tal, pero a vida cotiá desenvolvíase en galego, como en calquera vila de características semellantes. Quen podían falar castelán? Podían falar castelán algo máis os do centro, os da carretera, que se decía. No centro estaban familias, algunhas familias con máis posibles dentro do contexto da época, ou algunhas familias de cartos, os de Fraga, por exemplo. E esa xente, pois, aínda que tamén usaban o galego, pois, sobre todo os cativos e os mozos, usaban preponderantemente o castelán. Nos textos escritos non había galego, excepto unhas páxinas que había e que líamos con moita curiosidade no grado medio. O grado medio era un dos libros aqueles antigos que había, e no grado medio, ao final de todo, viña un vocabulario gallego-castellano. No grado medio, e que nos líamos, porque nos facía gracia ver sobre todo palabras que non habían na lingua terrachá, e que estaban ali do galego, e, bueno, pues, dicían, mira, tal. E despois, o primeiro contacto co galego escrito ocorre cando o meu pai trae á casa os primeiros libros de Galaxia. Meu pai gustaballe moito ler, era dunha familia, todos son carpinteiros, era Juan Fernández e Hijos, chamábase a carpintería. Hijos deles era meu pai. Era unha familia que lles gustaba moito ler, tampouco sei por qué, ten que vir desde de seu pai ou de súa nai, pero como os meus avós paternos morreron cando xa estaban mortos cando eu nacín, pois non me acordo. Sí. Pero, por exemplo, que o primeiro contacto escrito co galego, que foi de alguma maneira foi unha conmoción, porque era comprobar que a lingua que falaba todo Dios, pois aparecía tamén nos libros, cousa que ata daquela eu non vira.
Foi, pois tuvo que ser, se os libros, se Merlín e Familia e A Luz do Gandil saen polo 54, 55, 56, xa non me acordo, Dios mío, como se esquecen as cousas. 56. Eu sabía dos que sabía todo de memoria do instituto e mira, van só 4 anos alá e xa se me esquecen as cousas. Bueno, pois entonces meu pai trae eses libros que ellos presta o señor Crende. O señor Crende era un amigo del, falaba con meu pai, que eu acórdome de velo falando ali con meu pai, e mercáballe, pois, X caixas de capóns. Bueno, depois el iba, se que os mandaría, non sei como carallo, non sei como facían. Pero eu acórdome, a primeira vez que me enseñou meu pai, eu estaba ali no taller, xugando, supoño, o taller para xugar era un sitio fascinante, era grande. De carpintería. De carpintería, sí, de carpintería. Era grande, pero para atrás tamén había as táboas así, como se di, cando están así estabuladas, así, non sei, nesas pilas, non sei como se chama, como se di. Estaba ali xogando por ali, eu vira un señor gordo, cun reloj así grande e tal. Cando se foi, meu pai dixo, ese señor é Álvaro Cunqueiro. Foi a primeira noticia que tive así desa. E resulta que meu pai leu nos historias desas, bueno, pues, foi o primeiro contacto literario escrito co galego. Digo literario escrito porque literario ali no barrio había mestres do relato oral. Eu lembro sobre todo, homenaxeei en algún dos libros meus, lembro sobre todo a Capadora. A Capadora chamábase Señora Xenerosa, vivía soa, e chamábanlle a Capadora porque estuvera casada cun capador, que morrera afogado nun río. E a Capadora era fascinante, contando contos, Dios. Contaban os contos e sucedidos. Contaba un dos contos que conta do campo cando petan na porta pola noite. Ese conto é verdad, foi un sucedido, ese conto contaba tamén a Capadora. E a Capadora, pois, literariamente era formidable. Hostia, que contos contaba. O señor Celestino, que dicir que había... Bueno, sempre comezamos as entrevistas preguntando aos entrevistados ou entrevistadas o seu, digamos, o contacto inicial co galego, como entraron en contacto coa lingua, cal é a presenza da lingua no seu ambiente familiar, vital, unha localidade na que... Sí, é interesante isto, porque, claro, marca cousas de despois. A ver, eu nací en Vilalba, no 47, por tanto, fui un neno nos anos 50, os anos 50 son os anos, para quen non o lembre, nos cales aínda non había televisión. A televisión chegou a Galicia e Vilalba pois, contra o 61, creo recordar, o 59, por aí. Por tanto, son desa xeración que aínda bebeu da cultura oral, por exemplo, e bebeu dos labores comunitarios. Por exemplo, a malla no barrio facíase comunitariamente, ou as patacas axudabanche a apañalas outras familias, e ti axudabas outras familias. É dicir, que é unha sociedade que era aínda unha sociedade en grande medida autosuficiente, autárquica, e aínda que nací en Vilalba, na vila, realmente onde a miña vida se desenvolveu, sobre todo, é nas Fontiñas, que é un barrio de Vilalba, porque ali, se eu sei que noutras vilas pasaba algo parecido, o barrio era un pouco unidade, e cando ibas ao centro, pois era un pouco como salirte do teu lugar e ir a Vilalba, decíamos, vamos a Vilalba. E iso que o barrio das Fontiñas está tamén en Vilalba, non? A miña relación coa lingua eu creo que non difire de moitas persoas das que teñen a miña idade e foron tamén que era encadernador, e que tamén encadernara moitos dos libros que tiña meu pai, que eran edicións baratas, e ele encadernarallas en plan bonito. Teño un aí despois miradlo, algúns dos que conservei. E resulta que ese señor pois era dos suscriptores de Galaxia, e eu sospeito, pero non cheguei a sabelo, porque tampouco xa morreu,
e ainda que eu fui amigo dunha neta del, pois daquela non preguntábamos deso, pero eu sospeito que foi un dos restos do que quedou aquí do Partido Galeguista, o señor Crende. Debe ser fácil velo polos listados de xente do Partido Galeguista. E ese home estaba suscrito aos libros de Galaxia e prestoulle aos meus pais eses libros, e recordo que o meu pai os trouxo a casa e nos leu en voz alta. O meu pai é ambicioso da lectura, nos leu en voz alta algúns dos anacos, e, bueno, claro, fascinados. A masa Cunqueiro, meu pai trataba do negocio, porque no taller de meu pai facíanse as caixas dos capóns. Era un dos ingresos extras que tiña a carpintería, facía mobles, e, bueno, facía todo, mercaban os troncos, serrábanos, acababan facendo armarios ou mesas ou xogos de comedor ou o que fora. Pero había un momento que era a mediados de decembro, había un momento no que había un negocio extra no cal se paralizaba o taller e todo o día se poñía a facer caixas de capóns no taller. As caixas dos capóns pois eran nada, como cadaleitos de pino, nos cales en cada un había para un par e para dous pares, non? Entón Cunqueiro, que viña sempre á feira dos capóns e sempre mercaba para agasallar os de cataláns e a todo Dios que lles mandaba capóns, pois chegaba ao taller do meu pai ali